chave é un xogo, deporte, con moita tradición nalgúnas zonas de Galicia. Como en Ferrolterra, onde desde hai case 30 anos dispútase unha liga comarcal. Son dous equipos, tiran 3 xogadores alternos en cada partida, son pon de 2 partidas, poden ser hasta 5 xogadores de equipo, e depois puntúa cada vez que a chave dá un giro de 360 grados. Se a chave o millón non, aí determina o juez se é válida ou non é válida. Isto é un xogo, é un bo pasatempo, porque non se quita moito tempo na semana, pero tamén é unha forma de competición, que sempre é algo exixente. Alá polos anos 55, 60, os cachos de empanada, o boliche, ou a gaseosa, chámalle como queiras, era o que había. Entón, como non había cartos, tiñas que afinar se non querías pagar, non quedaba máis remedio. Os maiores xa teñen o brazo acostumado a tirar, xa non teñen nin que mirar a donde tiran. Faise a base de práctica, calquera pode xogar este xogo, non é cuestión de forza, sino máis de maña que de forza. Unha curiosidade, os xogadores de chave seica non son tan fachendosos como a pescadores ou cazadores. Bastante malos. Non é de anillo, pero hai moi bons xogadores. Non xogando a chave moi xogadores. E logo 26 anos. Pois xa se nota un pouco, pero bueno, hai bons xogadores a chave, moi bons. Mai, que ahora mesmo hai moito máis nivel. Eu estou na media, levo case 10 anos xogando, estamos na xogador de metade da táboa. Como todas as cousas, a forza de paño aprende o sastre. O que hai que facer na chave é tirar sin presión ninguna. Como tires agarrotado, olvídate que nunca na vida serás un tirador de chave. Como decimos no argot da chave, hai días que mexas na chave e outros días non lle das a un gol. Pero se por algo destaca a chave, a marxe da competición, é polo bon clima que se crea, pola relación social e o compañeirismo. Despois dunhos anos onde non había xente nova e a poboación da liga estaba envellecendo moito, de 5 anos para aquí hai cuadrillas de chavales que están formando os seus propios equipos que esperamos que continúen a tradición. Lo bueno que tiene la llave es que somos más que nada una liga, aparte de que somos una liga de llaves, somos una liga social. Aquí todos son amigos, aquí nadie se enfada, terminan as partidas, tomamos unhos viños e se hai que botar unha cantada tamén se nota. Eso é importante. E unha última peculiaridade, seica xogan mellor os zurdos. Parece ser, según as estadísticas que levamos durante uns anos, que teñen maior facilidade para tirar a chave os zurdos os dereitos. Normalmente, os bons tiradores de chave suelen ser zurdos. Se os ven algunha vez practicando nunha praza, nunha praia, pensen que practican un xogo deporte de precisión que necesita moitas horas. E, sobre todo, é un valor cultural que debemos preservar.